Moi boas, estamos en racha cos paquetiños roleiros, pero a verdade é que aínda tiña unha cola aí, hai boas sorpresas, pero por fin chegou a segunda publicación para Ratas en las paredes, en este caso Fe, unha aventura esotérica de Víctor Romero. O propio Víctor foi o encargado desta historia que, como vedes, ben retatilada. No caso de Express tampouco hai opción de que veña un código de descarga dentro, pero sí que se agradece que esté retrotilado para que esté protegido. Ven unha cuestión aquí que vou a mirar, sí. Esta é a contracapa sen spoiler, non digo máis. Non quero desvelar moito máis, nin vou a querer profundizar demasiado no no que oides ver. Si que vou ver algunha páxina e tal, vou quitar o anti-spoiler daqui e vou vos decir que ten unhas 200, unas cuantas páxinas tiña. Bueno, pues, ten tanta arte que non miro as páxinas cuantas son. Son, creo lembrar, cento... Ay, non me acordo ahora mismo. Pero ahora mismo vou no mirar e... É que xa mirades que ten moitísimo, unhas 152 páxinas. Precioso. Sabedes as contras. Fe, unha aventura para ratas. Hai aquí un pequeño manchonciño, mira. Un pequeño falliño de tinta. Aí. Paso rápidamente. Prólogo por Xavi Ugalde e Óscar Peña. Sabedes que Óscar Peña agora é o que se encarga en The Hill Express de todo o ámbito de publicacións que non sean licencias, o quero dicir, de autorías de españoles, xogos e publicacións. E Xavi Ugalde hai outro proxecto de Xavi Ugalde. É unha cousa que a mí me disgusta bastante, que é que este número de páxinas dentro, non fora. É unha cousa que a mí non me gusta porque o normal é que a teñas aquí, non dentro. A mí é algo que me sorprende moitísimo, porque aparte creo lembrar que cando foi Titan Effect, Víctor había cambiado a maquetación porque estaba así. Entonces me parece un poquinho extraño, pero bueno, creo que pode ter un motivo. Aquí hai moitos ovos de Pascua ocultos. Vedes que hai cousas escritas, un xa se fai vello, xa isto non o pode ver moi de preto, pero bueno, para eso choramos tantos PDFs. Ten moitas axudas e tal. Non vou a explicar moito máis a parte de, bueno, porque mirades que o tamaño é o mesmo que tanto que a frecuencia Bauman que Rata sección revisada, que ten un brilli ahora tan de moda nesta cruz en versa en estas letras. Isto é outro ovo de Pascua tamén, pero non quero decirvos máis porque é unha vamos por aí que non se ve. Ai, que se ve algo. É unha proposta curiosa. Eu lin a aventura, está interesante. Tamén está no súa canle e xa hai bastantes canles que están dirixindo, incluso coa opción de 2 xogadores. Pero é algo tan peculiar e tan... Bueno, estaba quitando e vou deixarlo aquí polo menos que miredes. Tan peculiar e tan interesante que non vos quixera destripar, primeiro, se a queredes xogar, e segundo, que se a queredes dirixir o descubrades cando recibades.
Así que a verdade é que é un paquetillo bastante complexo de levar adiante. O que sí que está ben é que Pratas en Paredes, o título franquicia de Digital Express, o mecenazgo que os deu a conocer a ampla maioría do sector roleiro con un éxito espectacular, con un montón de aventuras fan, os aventuras que os historias, os escenarios que publica a Toshir no seu Patreon. Agora temos Fe despois de ter Bauman. Así que longa vida a Ratas nas Paredes, mentras Kobayashi non publicou nada desto, pero bueno, eso para aqueles que falan de continuación de líneas e cousas destas. Fe é unha aventura, como vos decía, para un xogador, o sea, para un director e un xogador, non é un xogo en solitario, é para xogar dúas persoas. Pode caber a opción de tres con leves retoques, eh, incluso sin tantos retoques. Eh, pero quería ir ao fondo eu de que igual alguén lle bota atrás o tema de que sea un uno contra uno, porque non é selo. Por que? Porque o director do xogo ten a súa historia e o xogador é un só e vai a ter o foco moi continuamente. Si hai pouco vos decía con Colossal que manter o foco nun mismo un xogo en solitario era bastante exigente, pois imaginade en este caso. Non é algo que se alleo o mundo sobre todo do rol de terror, porque temos, por exemplo, Cthulhu Confidencial, que é esencialmente ese, e ao final as historias de terror son as vencelladas aos mitos, son as de un personaxe que vive unha historia, non son grupos. Si nos chegamos a acostumbrar a partidas de mitos con un grupo é porque lógicamente un xogo de rol estamos acostumados a grupos de 3 ou 4, pero ao fin e ao cabo o normal nunha historia pura Lovecraftiana, en este caso esotérica, tampouco ten que ser, pero é verdad que o terror vivese máis intensamente cando é un só. Así que creo que pode ser unha partida que se viva con moita intensidade e con moita intimidade, moita relación con ese xogador. Convén que haya unha boa compenetración con el para iso. Así que vos deixarei un enlace debaixo para a merca en Tesoros da Marca si non vos interesa, non o tedes antes. Agardo que pronto, de momento no, cando gravo este vídeo de Express ainda non habilita a compra só dos PDFs, que será o que hai na súa tenda, xa que derivou todo a Tesoros de la Marca. E agardo que antes, non sei se decirlo así, pero antes de que Express poda dar carpetazo á cantidade de licencias que ten, que Ratas nas Paredes siga tendo unha longa e saudable vida con máis publicacións, porque Ratas foi unha sorpresa, foi un sistema lixeiro que nos permitía xogar partidas dos mitos, que tivo moi boa acollida nas mesas e nas pantallas, e que de Express está encargado de darlle aínda máis vida, así que agardo que esa vida sea moi longa. Sin máis, como sempre vos digo, nos vemos nas mesas ou sino nas pantallas. Un saúdo, nos vemos no seguinte paquetiños.